Dende hoxe, a entrada ao núcleo de Portonovo está presidida por este sinal. Foi inaugurado esta mañá coincidindo co Día Internacional da Muller, un xesto simbólico a prol da igualdade entre homes e mulleres e na defensa da erradicación de calquera tipo de violencia por cuestión de xénero. Que non ven máis que a reforzar o posicionamento do Concello en contra de calquera tipo de violencia en contra da muller. O Concello de Sanxenxo fomenta a igualdade e o noso compromiso nese sentido é firme e inequívoco. No acto, ademais de representantes do Goberno local e do Centro de Información á Muller, participaron membros da Policía Local e da Garda Civil, dos corpos que en moitos casos traballan da man cando se detectan episodios de violencia contra a muller. Prestan unha axuda e apoio fundamental na protección e na prevención da violencia machista e traballan de forma conxunta e coordinada a través do sistema Biogen. Aproveitando esta xornada do 8M, o Goberno local tamén avanzou que no vindeiro pleno será aprobado o 5º Plan de Igualdade do municipio. Implica sobre todo eso, igualdade, que as mulleres e os homes sexamos iguais en todo momento no Concello de Sanxenxo. Tanto pois na hora de conseguir un traballo como a hora de salarialmente pois de equiparala cunha persoa maior. No deporte tamén o levamos, que no deporte tamén queremos que se equipare un pouquiño a muller co home. O pleno ordinario no que sairá adiante ese plan vai se celebrar o vindeiro día 28.